O escrache violento do pasado 11 de marzo valeulle o presidente de Ence a declaración de persoa non grata en Pontevedra. BNG e PSOE acusan a Ignacio de Colmenares de instigar a bautizada como Ence Borroca. Utilizando o trámite dunha lei que non lle inflúe para nada, axita a fantasma do peche unha vez máis. Argumento que é secundado inmediatamente polo Partido Popular na Xunta e na cidade, e por a sección sindical de Comisións Obreiras que adopta o papel de mamporreiros. Nós non podemos permitir que en Pontevedra haxa comportamento dese tipo que, aparte, repito, non é chobre sobre o mollado. Nacionalistas e socialistas responsabilizan tamén dos actos violentos o Partido Popular, en concreto o seu voceiro en Pontevedra. Rafa Domínguez amosara o seu apoio aos traballadores de Ence durante o seu peche na alcaldía. Como diría un paisano, hai que ter os cuadrados, non? Iguala que o alcalde de chame Rafita a que os que mandou Ence o alcalde de unhas hostias. Con toda alegría, sí señor, con toda alegría. Efectivamente, non existeu, o xoves non existeu, foi a reunirse, a jalear a uns señores que asaltaran a alcaldía, non. Le digo, si usted presenta aquí ahora una prueba de que Rafa Domínguez ha instigado a la violencia, Rafa Domínguez dimite de todos sus cargos de concejal del Partido Popular, de portavoz y de todos los cargos que cada vez son más dentro del Partido Popular. Como no tiene, que conste en acta que el señor Lores no ha contestado. Por lo tanto, me están acusando sin pruebas, que es moi feo. Os votos de BNG e PSOE foron suficientes para sacar adiante a proposta. Pola súa banda, o Partido Popular e o concelleiro non adscrito opuxéronse á medida. Cuando ustedes toman esta decisión, lo que están haciendo es que todos los pontevedreses insulten a una persona. Y yo estoy convencido que, aunque ustedes tengan ahora la mayoría aritmética en este momento, no es aceptable que todos los pontevedreses insulten. Y estoy convencido que la mayoría de los pontevedreses no aprueban el insulto en la política. Con la que está cayendo, estar discutiendo de estas cosas no tiene mucho sentido, pero bueno, está claro que si hablamos de esto, hacemos una humareda y no se habla de lo importante. Os concelleiros do Goberno tamén votaron a favor da constitución dunha mesa de traballo para dialogar entre administracións, empresa e traballadores. A proposta dos socialistas pasa por manter o emprego de Ence na comarca, pero buscando unha alternativa á súa permanencia en Lourizán.